Entre as rías de Pontevedra e Arousa, localízase un dos mellores conxuntos de medios litorais de Europa. O complexo intermareal Umia-Ogrove pertence aos concellos da Illa de Arousa, Cambados, Ogrove, Ribadumia, Meaño e Sanxenxo. No seu interior atopámonos con illas, enseadas, lagoas e marismas, praias e dunas, refuxios de grande valor ecolóxico nos que subsiste unha natureza ameazada. Durante moito tempo, mentres nas augas mariñas a diversidade prosperaba, en terra a situación era aínda un deserto para a vida. Nas zonas de transición entre o mar e a terra, a evolución experimentou coa diversidade mariña xa existente. Destes pioneiros das zonas litorais, naceu toda a diversidade actual dos ecosistemas terrestres. Na actualidade, os medios litorais amósanse como ecosistemas altamente produtivos e cunha ampla biodiversidade. Na enseada, a vida adáptase ao ciclo das mareas. Este ciclo de inundación de secación impón o seu ritmo. As augas, influídas pola forza gravitacional da Lúa, retíranse cada 12 horas deixando exposta unha extensa chaira lamacenta. Poucos grupos de animais foron quen de adaptarse a este medio de condicións tan cambiantes. Fundamentalmente pequenos crustáceos, bivalvos e varias dúcias de especies de vermes. E viven por milleiros en cada metro cuadrado deste medio de apariencia inerte e homoxénea. E as aves lamícolas saben onde se atopan estas enormes despensas de alimento fresco. As longas e finas patas, características deste grupo de aves, permítenlles camiñar pola lama sen se mollar nin se afundir nela. Cos seus peteiros, exploran entre a lama a procura de alimento. A evolución nas formas e tamaños destes peteiros fixo posible que diferentes especies de lamícolas poidan alimentarse a un tempo. Na enseada, atopan refuxio e alimento milleiros destas lamícolas durante a súa viaxe migratoria. No inverno chegan a rexistrarse concentracións de preto de 8.000 individuos. Os humidais son vitais para estas aves. Aquí descansan e poden continuar a migración entre as áreas de cría do norte de Europa e o continente africano, onde pasan o resto do ano. As augas someras da enseada tamén ofrecen refuxio a numerosas anátidas, ao redor de 2.000 individuos de diferentes especies de patos. Protagonismo especial teñen o cento de cullereiros que invernan habitualmente na enseada e crían nos humidais de Holanda. Estas concentracións de aves acuáticas hibernantes e migratorias fan deste humidal un dos máis importantes de Galicia. A produtividade da enseada tamén se manifesta na riqueza dos bancos marisqueiros. Os fondos de area e aqueles parcialmente lamacentos albergan importantes bancos de bivalvos. Maioritariamente son mulleres mariscadoras as encargadas da explotación comercial de ameixas e berberechos. Na chaira lamacenta, ademais de algas verdes e algunhas pardas, destacan as grandes extensións ocupadas por pradeiras de cebas. Estas plantas mariñas son de vital importancia para o mantemento da riqueza pesqueira e marisqueira do conxunto da ría. Constitúen o refuxio natural para a cría e o medre das primeiras etapas de moitas especies mariñas, entre as que se atopan moitos dos peixes de interese comercial. O ser humano tamén sacou proveito de xeito directo dos grandes bancos de sedimentos da enseada, principalmente dos máis ricos en arxilas. Con estes barros, os habitantes destas terras aprenderon a facer ladrillos e tellas para a construción de vivendas. Os finos sedimentos da enseada serían fácilmente barridos pola acción directa das ondas do mar, de non atoparse protexidos por un enorme depósito de area. O tómbolo da Lanzada, que uniu a Illa do Grove coa terra. Neste areal, e noutros que podemos atopar neste mesmo espazo natural, distínguese a praia, bañada polas ondas e suxeita ás mareas,
e as dunas, máis retiradas da acción directa do mar. Estas dunas atópanse colonizadas por organismos que teñen que soportar as máis duras condicións para a vida terrestre. A intensa insolación, a exposición ao vento e a escaseza de auga fan deste medio unha réplica a pequena escala dun deserto. A baixa capacidade das areas para a retención das augas obriga ás plantas a empregar diversas técnicas de supervivencia. Unhas especies acumulan auga nalgúnha parte da planta. Outras reducen a superficie das follas que expoñen a este medio tan duro. Vestirse con cores claras é outra das estrategias, nalgúns casos cubríndose con peliños brancos ou cunha coberta cerosa. Algúnas das especies que se poden atopar neste areal son endemismos en grave perigo de extinción. Este ecosistema é extremadamente fráxil, e o simple paso das persoas altera a súa estrutura e afecta gravemente as delicadas plantas e animais que nel viven. Como a oasis no deserto, nas dunas do espazo existen lagoas de auga doce. Pequenas e temporais, no caso do tómbolo da Lanzada, ou de gran tamaño, como a lagoa de Bodeira na praia Mixilloeira. A diversidade de ecosistemas vese completada polos treitos costeiros do interior da ría, onde alternan areais e rochedos, espazos intermareais rochosos, cantís e mesmo pequenas illas e illotes, como é o caso de Punta Carreirón, no extremo sueste da Illa de Arousa. Só resta ao visitante gozar deste espazo, aproveitando os sendeiros e, paso a paso, coñecer os protagonistas destes ecosistemas únicos.